Hoxe, 30 de xaneiro, cumpro un ano nesta gran responsabilidade que é presidir a Real Federación Galega de Fútbol. E por iso quero aproveitar para dar as gracias a todos os estamentos que forman parte da nosa federación. O gran legado que nos deixou o anterior presidente Rafael Louzán, estamos traballando para cuidalo e, sobre todo, con unha perspectiva de futuro, con tamén novos proxectos xunto co equipo directivo que me acompaña. Podemos presumir de que temos unha federación cercana, moderna, moi ben estruturada, en constante crecemento e, sobre todo, preocupada por todos aqueles problemas que teñan os nosos clubes galegos. Queremos trasladar o noso compromiso de manter o apoio aos nosos clubes, dando continuidade á línea de axudas que xa temos na actualidade, e co obxectivo de poder incrementala con fondos propios da Federación. Vamos a seguir traballando en obxectivos que para nós son prioritarios: a igualdade, a inclusión, a formación, o fair play, a estabilidade dos nosos modelos de competición e manter o nivel das nosas seleccións entre as mellores de España. En definitiva, que todos e todas vos sintades orgullosos e orgullosas de formar parte da gran familia do fútbol galego.